Era visto. Elvira brigadista. Moncho, ti como ves que eu me poña a traballar? Vexo bárbaro, que xa me entrou a fame, traece, así. Non falo traballar aquí, falo fora, donde me paguen. Que necesidade tes ti de traballar? A ver, o soldo que eu teño amañámonos. Ben, ou te falta de algo? Co que che paga a ti don Anselmo non teño nin para medias. Medias. Falou a princesita. Foi toda a vida de calcetins e agora dáselle polas medias. Ademais, non é só polos cartos. É por min. O Kevin xa está criado e a mí sobrame tempo. Quieta aí. O Kevin está criado, dilo ti. Eu ainda teño que andar atrás del para que non meta os dedos nos enchufes. Ademais, outra cousa, que experiencia tes ti, Que non tes nin estudos, nin un graduado escolar. Onde vas a topar traballo, criatura? No Concello. Apunteime nas brigadas de limpeza. Xa verás que uniforme tan chulo me deron. Esta miña Elvira non lle chega con pasar a fregona na casa que aínda quere ir ao Concello limpar. Alá ela, non vou ser eu quen lle quite esa ansia. Que? Que che parece? Mier, en Terminator 3 estarías bárbara. Pero para pasarlle unha fregona ao chan pareceme excesivo. Nas brigadas de limpeza do Concello non pasamos a fregona. Ai non, é logo que facedes. Un momento. Sí. 314 na estrada da Choupana. Copio. Vou inmediatamente. Caeu un árbore na estrada. Temos que ir despexar. Non me esperes para cear. Non me esperes para cear. Para cear o qué, ó? Se non deixou nada na cociña. Sei que a túa muller meteuse brigadista. Mala cousa. Logo? O modo das brigadas só sirve para malear as mulleres. Sabes, acaban un traballo e veñen por aquí beber aos chupitos. Elas non lle chaman traballo, chamanlle misión. Eu, para o meu gusto, son demasiado prepotentes. E con esas motosserras do trinque, eses uniformes tipo corpo de élite, parecen as SS hitlerianas do alcalde. Home, vos diredes o que queirades, pero a mí o uniforme encántame. Está guapísima con el. Ata ten un aire con Jean-Claude Van Damme. E a ti iso gustache? O qué? Que a túa muller se parece a Jean-Claude Van Damme, carallo. Eu sempre fui máis de Chuck Norris, por favor. O que pasa é que de todos os que salen nestas películas de acción, o máis guapo é Van Damme. Ollo, eu homosexualidade cero, Ademais, agora teño outros problemas dos que preocuparme. Pasa algo, don Anselmo? Pasa, Moncho, pasa. Claro que pasa. Moncho, ti duchaste. Home, por favor, Todos os sábados, teña falta ou non? Pois, chico, cheiras que confundes. É que... levo varios días sen cambiar a camisa. Home, e iso por qué? Fixeches unha promesa, a ver se do monte ou meteches este hippie. Non, é que Elvira non está estes días e non hai quen poña a lavadora. Vaya, por fin deixoute. Non me deixou, Tranquilo, Moncho. Hai confianza, que non che dé a vergonza. Pero que non me deixo. A min mo podes contar. De feito, eu xa o sospeito. Pero, don Anselmo... Sempre o pensei. Esta muller é moita muller. Moita muller para ti. Seguro que marchou con outro que vale máis. A ver, don Anselmo, eu non é por levarlle a contraria, por favor, Dios me libre. Pero está confundido. Non marchou. Seguimos xuntos. O que pasa é que para pouco na casa. Iso? Entre nós. Meteuse nas brigadas do Concello. Como? Non, mijo. Solidaria. Iso sí que ten difícil solución. Aí eu... non podo. Ata don Anselmo se compadecía de min. E iso que ainda non sabía o peor. Porque non ter roupa limpa que poñer é unha cousa. Pero pasar fame... amigo. Estou nun 12-10 no camiño da costa. Tedes patacas e meigas na neveira.
Fregade despois de comer. Mamá. Eña, meigas fora. Ti sabes fritir o que é o peixe? Non, aquí o único que presume de saber cociñar ben és ti, papá. Que ben, por Dios, eu presumir, eu sei facer o que fan todos os homes, churrasco. E ti que? Que? Que de que? A ver, que vos ensinan na escola, ó, ti que sabes facer? Eu? Un bocata de nocilla. Eu... Oh, está ben. Sí. Bueno, a min cárgalle máis ao negro que ao branco. Vale. Iso non é unha dieta equilibrada. A nocilla está ben como merenda para os rapaces en contadas ocasións, como un aperitivo pos adultos, pero nunca pode ser a base da pirámide alimenticia. Xa sei, niño, pero as cousas están así, eu que queres que lle faja? Plantarlle collón, Moncho. Aí falaches. Mírame os ollos. Mírame os ollos. Ti és un home ou que és? Son unha logo que vou ser. Non interrompes, Moncho, e fai caso do Pusca que sabe do que fala. Pois se és un home, demostro. Vas agora mesmo á casa e dixe á tua muller que leva os pantalóns. Sen medias tintas, contundente, pero sen chegar a violencia. Home, é que a cousa tampouco é para tanto. Estánme rompendo o corazón, Moncho. É para pegarte unha hostia. Reacciona, carallo. Fai caso dos que te queren ben. Para eles é moi fácil dicilo, é moi bonito falar, como están solteiros. Pero razón non lles falta. Chegou a hora de falar en serio con Elvira. Non vou consentir nin un minuto máis que teña a familia desatendida polo capricho ese de andar nas brigadas. Entón vai a supervisor Eri. Esa pola é un perigo para a conducción. Unha racha de vento forte pode caer e cortarlle a cabeza a calquera motorista despistado. Algún voluntario para cortala? Eu mesma, dixen eu. Peguei un chimpo, subín o eucalipto, collín a motosserra e rirra. Problema resolto. E despois fomos ao Puscas tomarlle uns chopitos para celebralo. Como non faltaría mesmo. Moi ben. Pero mira unha cousa que che quería dicir. Ti non crees que lle dedicas demasiado tempo ás brigadas? Home, é un traballo difícil e arriscado, pero alguén ten que facelo. Senón, isto sería o caos. Xa sei que alguén non ten que facer, pero non tes por que ser ti soa. Hai máis xente. Ti ben podías volver para a casa e cuidar do teu home e do teu fillo para demostrar que quen leva os pantalóns na casa non fai falta berrar nin poñerse como un basilisco. Ás veces hai que ter un pouco de tacto, de man esquerda, e dialogar. O diálogo é fundamental na parella. Estásme dicindo que queres que deixe o traballo nas brigadas para vir para a casa para limpar e cociñar para ti. Sí, digo non. É que... Pero ti daste conta do egoísta que és, Moncho. Non é egoísmo, Elviriña, é que eu non podo estar sen ti. Moncho, meu amor, pero como non mo dixeches antes? A ver. Cando digo non sei vivir sen ti, o que quero dicir realmente, entre liñas, é que non sei cociñar, que non sei lavar os calzóns, nin pasarlle o ferro ás camisas. Pero non, ela esas sutilezas non a chamou Dios por ese cabillo, que va. Ela xa lle traballa a cabeza noutras cousas, interpretouno de outra forma. Tes medo que morra nalgunha misión? Que me pase un accidente? Que un día saia por esa porta para non volver? Para que nos imos enganar? Sí. Meu amor, o que tiveches que sufrir. Pensando que un día podía marchar e non volver a verme con vida. Non o sabes ti ben, Elviriña. Isto foi un sen vivir. Deixo as brigadas. A familia é o primeiro. Non podo seguir arriscando a vida nas cunetas. Ademais, os 1.200 euros que me ian pagar tampouco nos ian sacar de pobres. Como que 1.200 euros? É o que me ian pagar agora co ascenso supervisor a segunda. 1.200 euros netos. Se cadra estaba sendo egoísta demais. Se ela ten esa ansia por ir desbrozar nos camiños, quen son eu para impedirllo? O seu home? Ah, por Dios. Un día destes podíamos probar a facer uns bocatas de chourizo. Sabes, deste que xa ven cortado. Non experimentes que canocilla amañamos ben.